descubriu dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo Escarab vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. Entran as momias, son bellas como andar de pé. Entran as momias, protexen sempre a Ramsés. Entran as momias, e polo mundo adiante van. Entran as momias, os 5 xuntos contra o mal. Entran as momias, son bellas como andar de pé. Entran as momias, os protectores de Ramsés. Entran as momias, e contra Escarab loitarán. Entran as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están. Escarab o neno. Faime caso, Bob, son elas. Eu digoche que esas momias son un mito, un engano, unha broma. Ai, sí, pois mira para esa moto. Quen máis pode ter unha moto como esa? Estamos en San Francisco, yo. O meu veciño ten unha furgoneta que parece a Ponte de Londres. Sardiñas, manteiga, malvarisco, salsa agridoce. Que vai facer Armón con todo isto? Bah, intento non pensalo. Esa sirena levántame dor de cabeza. Non irás! Ah! Unha moto voadora. O teu veciño tamén ten unha desas. Cala a boca! A ver, maionesa, aros de cebola, queixo... Observade, eu chámolle o xubileu de Armón. Queredes? Non, Gracias, acabo de comer. Gracias. Convérteme nunha vítima para que poida pasar inadvertido. Que? Que che parece? Alégrome de que o pases ben. Que mellor maneira de pasar desapercibido no mundo dos rapaces. Perdón, xefe, pero ti non sabes moito do que é ser un neno. Eu tamén fui un neno unha vez, sabías? Cando os dinosaurios deambulaban pola terra. Tan difícil non pode... Home, agora é un toque bonito. Silencio! Fai falta moita enerxía e concentración para conservar esa forma. Teño que practicar. E despois vou pillar a Ramsés por sorpresa e capturalo xusto diante dos fociños de Jackal. Vouche pasar diante, Cárnavo! Cintia! No! Ah! Ui! Se dormes, perdes. Ei, onde vas? Paréceme que vin a túa irmá antes. Bom, xa estamos. Que lle pasaría? É a miña irmá. Paréceche pouco. Hola, Cintia. Hola, Preston. Son Presley. Que faz? Que che pasa? Teño que cancelar unha excursión que organicei para o centro comunitario. Íamos facer unha visita ao sitio ese do pan. Por que non podedes ir? Fallaron os acompañantes adultos. Tamén ia conseguir puntos extra para a educación cívica. Seguro que non saco máis ca un sobresaliente baixo. E se che busco eu os acompañantes, meus primos veñen de visita. Seguro que lles encanta axudar. De veras? Iso é xenial. Quedamos mañá a 1. Grazas, Presley. Oh, era Preston. Que noxo me das, rapaz. Queres espertar? Veña, rapaces, non lles podemos fallar. E ti, desde cando és un voluntario da comunidade? Desde que Cintia Lu é a encargada da excursión. É por unha muller. Era visto. Home, se dan mostras de comida de balde, conta comigo. Preocúpame o feito de botar moito tempo en público. Non pasamos desapercibidos. Pois a min gustaríame estudar as técnicas modernas de fabricación. Así se fala.
Nefertina, Veña, Presley, a unha panadería. podes conducir un autobús. 16 toneladas de aceiro amarelo. Odio este sitio, é tan común. Pois hai algún local que está bastante ben. Cala a boca e baixa a cabeza. Non fai falta ningunha que me axudes. Ben podías marchar. Aquí están os videoxogos. Os rapaces acoden a estes sitios como as moscas aos camelos. Agora sí que non tes saída. Non habedes de conseguir. Veña. Non vexo ese rapaz por ningures. Díxenche que estiveses... Oh! Ei, máis coidado, pasmón. Alá vai, era o meu último. Como teño que falar? Quedei alucinado e... Colega, O que? este sitio non é para pasar. Onde máis van os colegas daqui dar voltas? Dar voltas. Home, a maioría dos rapaces van ao centro comercial ou aos recreativos. Xa sabes, na rúa de enfronte. Entendido. Pois, ala, deca. Non debe de ser daqui. Hola, Cynthia. Chegas tarde, Preston. É Presley. Xo sei. Hola, vos debedes de ser os primos de Presley. Eu son Cynthia, a coordinadora da excursión. Isto é para tolear. Podedestes botar un ollo aos rapaces ata que esteamos para marchar. Vou chamar a Benio da panadería. Oiche, Cynthia, agora que traballamos xuntos. Cynthia! Señor, quero facer pis. Que esperas que faga eu ao respecto? Iso foi genial. Faino outra vez. Non. Non. Ei! Temos que apurar. Espera, estáme chegando unha mensaxe. Oh, un truco moi bo. Como fixaches? Ás veces os meus poderes ata me sorprenden a min. Imos marchar agora. Ata logo. Adeus. Gardei 2 asentos no autobús de diante. Grazas, pero temos que repartirnos para controlalo todo. Xa nos vemos aló. Vamos, nenos, quero vos ver sentados nos autobuses. Andando, andando, andando. Esta viaxe vai ser a última que fagas, príncipe. Ui, momia á vista. O que? Onde? Apura, rapaz, que vas perder o autobús. Voute destruir. Parece que alguén necesita un descanso. Oi! Ti vas vir comigo. Púsame apampado e xixo ir no vehículo de diante. Sempre nos trae con ben. Estás facendo un traballo excelente como condutor, ata che cantan os rapaces e todo. Ah, que ben. Non aguanto máis. Como a Rad lle dea por conducir máis a modo, imos marcha atrás. Ala, acabouse. Que é o que quere facer? Rapaces, como non vos portedes ben, dou volta e este carro volve para a casa. Vai a viaxe, choca. Por que tardastes tanto? Porque demostramos algo de respeto polos outros condutores, entre outras cousas. É que o xantar sabía mellor da segunda vez.
Miña prima Tina é unha condutora de primeira, Temos que estar cerca de Ramsés e atacar no momento adecuado. Rapaces, tranquilidade. Ola, chámome Benny e hoxe vou ser o vosso guía a través do emocionante mundo da produción do pan. Esta panadería construíuse no 1883, o que a converte nunha das máis antigas de San Francisco. Algunha pregunta? Dan algunha mostra de balde? Paciencia, señor. Algunha cousiña haberá esperando ao final da visita. Premio! E agora seguídeme, por favor. Aí abaixo podedes ver as cubas onde se fai a masa. Nelas mestúranse a fariña e maila auga cun cultivo bacteriano vivo moi similar ao fermento. É fascinante poder sinalar que o cultivo que se utiliza hoxe ven sendo un resto vivo da primeira remesa que se utilizou no 1883. Saúde, rapaz. Grazas, señor. Despois de que a masa estea levedada, haina que collera e transportala á sala onde se lle dá forma. Así que a masa está viva. Se cadra ata lle podo dar máis vida. Para distraer as momias. Pois claro. Espírito das leiras onde crece o cereal, doulle mente deseo a esta masa que non lle fai mal. Encontreite. Non te nos podes perder, rapaz. Que pensarían de nós os teus pais? Oh, vaya, ten razón, señor. A masa das cubas da mestura baixa ata esas cintas que a levan ata esa máquina tan grande da esquerda, que a vai cortando en barras para despois levalas ás dependencias onde están os fornos. Parece que estamos tendo algunhas dificultades técnicas. Nada polo que haxa que preocuparse. Dificultades mecánicas, era boa. Cheírame a unha receita das descara. Imposible. Como podía saber el onde encontrar o noso príncipe? Sexa o que sexa, non é seguro para Ramsés quedar aquí. Nefertina, ti pon os rapaces a salvo. Nós manteremos a besta a raya ata que volvas. Entendido. Vamos, todo o mundo por aquí. Coa forza de Ra! Quero que esperedes todos aquí. Eu vou entrar para ver se veñen os outros. Estamos aí dentro, príncipe. Aquí estarás a salvo. Oh, estás segura? Isto ha de tranquilizar, demo pegañento. Amasoume. Non teñas medo. Vou rebandar esta masa maligna en anacos. Mira, xa imos mellorando.
Soltame agora mesmo! Tranquilo, Raf, teño un plan. Non, así non, Armón! Armón! Ai, tranquilo, Diel. Teño un plan. Ai, moi ben. Que truco máis ruín. Mandádesme cuidar dos nenos e a diversión é toda para vós. Para min que a diversión non fixo máis que empezar. Mirade! Que? Foi unha pasada, non? Toda esa masa. Perdoa, Preston, pero neste momento estou falando con oso guía. Entende lo que digo? Así que, por que non vas supervisar os nenos ou algo? Claro, Cynthia, podes confiar en min. Está todo controlado. Ei, a ti que che pasa, rapaz? Estás chalado ou que? Por fin, xa te teño ben agarrado. Desta vez sí que non hai escapatoria. Escoita, apampado, vai buscar outro por aí con can xogar, vale? Ah! O bicho este mordeume. Pero que che pasa, rapaz? Quen raio és ti? Feride os meus sentimentos, príncipe. Non recoñecedes un vello amigo. Escarab! Agora moito mellor con este delicioso cheiro a terror. Sei que non practicastes moito, tedes moi mala puntería. Non, apuntei onde quería. Volvede aquí, non podedes escapar. Non imos dar aguantado. Parece que non hai nada que os pare. Temos que pensar que cousa é a que acaba coa masa do pan. Non o sei. Pero será mellor que fagamos algo rápido. Para min que estes están crecendo. Crecendo non, Nefertina, levedando. E cando a masa leveda... Hai que lle dar para abaixo co puño. Vamos, rapaces, golpeade nela. Esa clase de forza bruta non é o meu estilo. Pero parece que é bastante efectiva. Raf! Jacal! O príncipe necesítavos! Onde se meterían estes? Genial, o meu club de fans. As acrobacias non vos van salvar, príncipe. Rendédevos agora e prométovos que non vos hei facer mal. Non moito. Unha manobra inútil. O único que facedes é atrasar o inevitable. Ai, esa era a última. Xa non queda nada dese home masa xigante. Non fales antes de tempo. Non pode ser verdade. Tranquilos, este non é problema ningún. Queres facer ti os honores, Nefertina? Encantada. A ver como queda de torradiño este bolo de pan. Unha pena que non poidamos esperar para velo. Temos que volver para... ¡O príncipe! ¡Príncipe! Non, é meu. Déixame. Xuro que pagaredes por isto. Grazas, Jacal. Foi pan comido. Pilládelo, pan comido. Mamá, papá, foi alucinante. Primeiro apareceu ese monstro de masa, despois veu ese tipo egipcio e... Ai, rapaces, canta imaginación. Sabes, Cynthia, é unha pasada que fagas estas cousas pola comunidade e por estes nenos. Sí, claro, como se me importase. Esperta, Preston, se fago esta atrapallada é para poder pasar tempo con Benny. Está na universidade. Ai, non pode ser posible. O que?
que ela poida ser tan convenenciuda como fuches ti? Ei, eu quería axudar. Querías axudarlle a Cynthia, non a eses nenos. Admíteo. Sí, son bastante parvo, non? Non, son as cousas da idade. Por citar o proverbio, a única maneira de darlle a volta é atravesalo. Iso é da sabedoría do antigo Exipto? Non, forma parte da gran sabedoría moderna das tarxetas de felicitación. Onde vai Armón? Volveu á panadería. Dixo algo de ir buscar a súa mostra de balde. Ei, rapaces, mirade para aquí. Imaginad o bocadillo que podo facer con este bonequiño. Presley é un rapaz que un segredo descubriu. Dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo escara vai tras del noite e día, pero ten 4 gardiáns para protexer a súa vida. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, protexen sempre a Rapsés. El ten as momias, e polo mundo adiante va. El ten as momias, os 5 xuntos contra o mal. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, os protectores de Rapsés. El ten as momias, e contra escara loitará. El ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están.